Son Miguel, coordino a liña temática Economía Circular e Eficiencia Enerxética xunto coa profesora Marta Cabeza. O obxectivo desta unidade temática é explicar a relación entre economía circular e eficiencia enerxética e a súa contribución para un desenvolvemento máis sostible do planeta. Probablemente pensaredes que o mellor xeito de loitar contra o cambio climático é sustituir os combustibles fósiles por enerxías renovables, e é certo que é importante facer isto. Pero probablemente o xeito máis barato de loitar contra o cambio climático, ou un dos xeitos máis baratos, é mellorar a eficiencia enerxética, porque a enerxía que máis reduce os impactos ambientais é a enerxía que nin se produce nin se consume. Ademais, tamén é moi importante promover accións vinculadas á economía circular. E cal é a relación coa eficiencia enerxética? Pois, cando reducimos a produción e o consumo de produtos, simultaneamente o que estamos facendo é reducir o consumo de enerxía que empregamos en todos esos procesos de producción e consumo de produtos. Nesta unidade temática vas a atopar diversos recursos didácticos, tanto de tipo expositivo como interactivos. Tamén vos vamos a propoñer pequenos debates para discusión aberta na aula cos estudiantes. Ademais, tamén vos presentamos un vídeo moi breve de 15 minutos para que entendades os conceptos da economía circular. Por tanto, vades a precisar dispoñer dunha computadora, dunha conexión a internet e dun proxector que permita compartir todos estes elementos cos estudiantes na aula. Para finalizar, vos contarei algo que quizáis vos sorprenda, e é que o crecemento económico e a crecente globalización económica son elementos moi importantes para entender por que é tan importante a economía circular e a eficiencia enerxética e de que xeito pode contribuir ambas a un desenvolvemento máis sostible.